A segunda edición da Xuntanza de Coches Clásicos do Irixo celebrarase o sábado 8 de xuño. A participación inclúe un almorzo, 2 rutas, sesión vermú, xantar, recordatorio e pegatina identificativa do vehículo. Ao remate, a partir das 7 da tarde, haberá un dúo musical, bar aberto para os participantes e exposición de vehículos. Pois temos 115 participantes, 250 personas, estamos moi contentos da gran aceptación que tuvo esta segunda edición. Sería de 9 a 10 as verificacións, co desayuno na Casa Sergio, ás 10:45 pois un pequeno briefing e a foto oficial, ás 11 sairemos á ruta, estaremos chegando sobre as 12:30 para a sesión vermú, que se fai na Carballera do Campo, e despois haberá outra ruta, acabaremos sobre as 2:15 na Pena da Sela para o xantar. Haberá tamén entrega de premios e despois temos un dúo, culminará sobre as 7:30, 8 da tarde. Será unha xornada completa de desfrute para os amantes do mundo do motor clásico, onde ademais haberá agasallos para os participantes. Tamén entregarán 5 premios ao coche máis antigo, ao que vende máis lonxe, ao mellor restaurado, á participación máis chamativa e ao gañador do reto, que será contabilizar cruceiros e fontes do Irixo. Pois a verdad foi, somos un grupo de amigos todos, que nos gustan os coches, tanto sea rallies, clásicos, motos, todo que teña que ver con motor gustanos. Xuntámonos e dixemos, vamos a facer algo no Irixo, algo diferente, algo que nunca houbera. Ocorriusenos xa que temos ese gusto polos coches, de facer algo para que a xente veña ao Irixo, disfrute do pueblo e tamén, sobre todo, no tema de economía local, que bares, restaurantes e todo, que teñan afluencia ese día, basicamente. Pois, basicamente, o reto que temos para facer é contar o que son durante toda a ruta, durante a primeira e a segunda ruta, é contar as fontes e os cruceiros. E vamos poñer unha complicación para que a xente este un poquinho máis activa. Dicirnos o nombre e o lugar do pueblo onde se encontran esas fontes e eses cruceiros. Sí, a verdad que foi unha idea que se nos ocurriu xa a principios de ano organizando todo e dixemos, vamos facer algo que nadie fai. Compramos un coche, puxémolo a sorteo en rifas a 3 euros e a verdad que tivemos unha suerte da leche que se acabaron as rifas esta semana e está todo vendido xa.